Polia, rapazada, hoxe imos falar de comida. E outra vez me equivoquei. De ritmo, quixen dicir. Tanto para os que estades a comezar no estudo como para os que lle queredes facer un repasiño, imos deixar claros os conceptos básicos neste primeiro vídeo de introdución ao ritmo. Tal como nos contou Moz sobre os elementos básicos da música, se esta fose unha pizza, a base sería o ritmo, o tomate sería a armonía e o resto de ingredientes a melodía. Pois entón, se o ritmo é a base, podemos considerar que é o aspecto máis importante da música. O ritmo é algo que nos acompaña durante toda a nosa vida, o bum bum do teu corazón non é outra cousa que ritmo. O ritmo é o latexo da música. O ritmo está en todas partes, no movimento dos planetas, no pasar do día a noite, no tic-tac dun reloxo, na nosa respiración, e tamén no mascar dun chicle. Está en todo o que se repite da mesma forma unha e outra vez. O ritmo é o primeiro elemento musical que toda persoa coñece, o que nos leva a facer palmas nunha canción, o que toca o baterista dun grupo. O protagonista do ritmo é o pulso, que é cada un dos latexos do corazón que teñen as cancións. Cada latexo sería un pulso e serve de guía a outros golpes que poden acompañar o pulso. Os pulsos organízanse en compases. Unha canción pode ter moitos compases, pero dentro de cada compás sempre hai o mesmo número de pulsos. Por exemplo, nesta partitura, en cada compás entran 4 pulsos. Para facer un ritmo só precisamos facer sons, ben sexa co noso corpo, cantando, dando palmas, con golpes nos pés ou utilizando algún instrumento. Para escribir un ritmo ou ler un escrito por outra persoa, utilizamos as figuras rítmicas. Ollo, estas non son as notas musicais. Non nos din se hai que tocar un do, un re ou un mi, senón que canto tempo hai que tocar unha determinada nota ou un determinado golpe, canto dura, ou canto tempo hai que estar en silencio, vale? Si as figuras son silencios. En resumo, o ritmo é a sucesión de sons e silencios que seguen un padrón. É unha sucesión de sons porque van uns tras outros sucedendo. Son un grupo de figuras postas xuntas e segundo como as agrupemos, pois pode representar un estilo musical ou unha forma de tocar diferente. Este padrón repítese durante toda ou unha gran parte da canción, facendo que sexa fácil de seguir. Por exemplo, este ritmo, pan, queixo, pam, pan, sería un padrón que repetimos varias veces. Veña, todos xuntos con palmas. Apai, non vos emocionedes tampouco. E poderíase facer este ritmo cunha frauta? Pois claro que se pode. Mirade, soaría así. Que diferencia hai entre isto e dar golpes? Ben, pois que os sons duran o mesmo, pero neste caso, ademais de soar golpes, están soando determinadas notas musicais, seguindo o mesmo padrón rítmico. Negra, parede de corcheas, negra, negra. Negra, corchea, corchea, negra, negra. E se tocásemos isto de aquí, estaríamos a usar o mesmo padrón rítmico. Pois claro, estamos variando as notas, non só a do todo o rato, senón que temos do, re, mi, pero a duración dos diferentes sons é o mesmo que antes, seguindo o mesmo padrón. Negra, parella de corcheas, negra, negra. Pan, queixo, pam, pan. Neste caso estamos tocando un ritmo, pero tamén unha melodía, xa que estamos utilizando notas musicais, do, re e mi, por exemplo.
Lembrades entón que parte da pizza era o ritmo? Claro, a masa, a base de todo. Antes de seguir coa nosa gorentosa pizza, asegurémonos de ter unha boa masa. Vexamos un exemplo. Un dos ritmos máis sinxelos e famosos da historia da música é este. Queixo, pan, queixo, pan, queixo, pan. Entón, como vemos, este padrón rítmico está formado por unha parella de corcheas e unha negra. A parella de corcheas vaise tocar co bombo, entón van soar dous golpes, así máis graves, e a negra vaise tocar coa caixa, así soará un golpe máis forte, pero máis agudo. Entón, nós imos simular esta batería e imos tocar dous golpes cos pés, facendo o bombo na parella de corcheas, queixo, e despois vamos facer o pan cunha palmada, cas mans, queixo, pan, queixo, pan. Podemos intercambiar los pés, pé dereito, pé esquerdo, para facelo máis rápido e máis coordinado. Ben, pois con isto xa temos unha primeira idea do máis básico do ritmo. Por último, imos facer un test auditivo. Soará un padrón rítmico interpretado por un instrumento de vento e teredes que adiviñar de cal dos 4 padróns rítmicos escritos na pantalla se trata. Moita sorte!